Pois Música en Compostela é un lugar de encontro, un espazo onde se conecta perfectamente coas orixes da cidade. A cidade, pois, a través do pórtico mateano, pois xa ten música desde o seu inicio, e entroncar con esa música para facer un espazo de experiencias entre xente nova, xente que se está formando, con persoas xa consolidadas no mundo da música. E nese sentido é unha experiencia única e irrepetível e que ademais pois trae connosco pois toda a tradición histórica de Compostela, ao final exemplificada nun grupo de persoas, non, que se reúnen para celebrala ano a ano. Bueno, o desexo máis lóxico para programas que xa levan tantísimo tempo percorrido, que xa son pois, un fito en Santiago de Compostela, unha tradición, algo que xa vai connosco, é a continuidade. O que queremos absolutamente de todos os programas que non só son bons, senón que son excelentes e que nos trasladan e que fan que poidamos conseguir novos obxectivos e novas metas, pois é a continuidade. Pero se se quere pois, un desexo digamos, un pouco diferente, sería que sexa capaz de chegar e de atraer a novos públicos. Esta é unha das cuestións que a mí me preocupa máis, non só para a Música en Compostela, senón para moita programación cultural de Santiago, onde custa que os novos públicos que se incorporen. Entón, creo que Música en Compostela ten esa capacidade, pero ten que conseguir aínda atraer máis públicos ao seu redor. Creo que ese sería un desexo en positivo que estou segura que será capaz de percorrer. Serían dúas máis ben, experiencia única ou con tres lugar de encontro. Realmente son as cuestións que creo que me suxiren de maneira clara. Se se quere cunha única palabra, a palabra sería excelencia.